Setembro volve a deixar cifras negativas en canto á creación de emprego. O número de desempregados volve a medrar en Arousa, segundo os datos do Ministerio de Traballo, situándose nas 14.386 persoas, 733 máis que no mes anterior. Uns datos que dende a CIGA agardaban, unha vez rematada a tempada estival, e con ela a rescisión de moitos contratos temporais en sectores como o comercio e a hostelería. Como todos os anos, o verán é un período que se presta á contratación temporal, é un período no que o sector servicios, moi fundamentalmente a hostelería e o comercio, incrementan as plantillas, pero sempre con carácter temporal, e hai que dicilo tamén, con contratos, por tanto, en precario. Isto pon de manifesto que isto está estancado, cando menos, e que non se articulan unhas políticas axeitadas para crear estabilidades. No Salnés destruíronse durante o pasado mes de setembro 543 empregos, sendo os concellos do Grove e Cambados os que presentan un índice maior de desempregados, con 158 e 107 parados máis respectivamente. Hai determinados concellos onde chegan case o 50% de incremento no paro, e son concellos que están totalmente vinculados ao sector hosteleiro, como pode ser o Grove ou pode ser Sanxenxo. Aí os datos disparanse e non hai forma de que a construción poida coller e absorber esa saída de traballadores. É algo que se ven lastrando desde moito tempo e que non se está conseguindo aminorar buscando espazos de contratación con máis estabilidade e de maior proyección e mellor proyección durante todo o período do ano. Outros concellos desta comarca nos que aumentou tamén o paro foron Meaño con 69, Ribadumia con 49 e Vilagarcía con 44. Aínda así non son todo datos negativos. Houbo municipios como Catoira, Valga e Pontecesures nos que sí se creou emprego. En canto ás comarcas do Barbanza e Murosnoia, a situación é moi semellante á do Salnés, aumentando o número de parados o pasado mes de setembro en 190 persoas. Por concellos onde máis se destruiu o emprego foi Boiro con 69 desempregados máis, seguido da Pobra do Caramiñal con 47 e Ribeira con 44. O dato positivo témolo en Noia, onde sí se xerou emprego, con respecto ao mes anterior, cun total de 9 persoas máis que atoparon traballo.